O texto bíblico de hoxe é Mateus capítulo 6, versículos de 7 a 15. Jesús diz aos seus discípulos: «Quando orardes, non sexáis como os paganos, que pensan que serán ouvidos pela forza das moitas palabras. Non sexáis como eles, porque vosso Pai sabe o que precisais antes de que vocês falen. Por tanto, cando oren, digan así, e Ele ensina o Pai Noso de todos coñecido. Orar é unha práctica esencial de nosa vida cristá, mais aínda neste tempo de Cuaresma, onde somos convidados a aperfeiçoar nosa oración. Nem sempre a xente ten unha experiencia satisfactoria en relación con a oración. Ás veces nos sentimos frustrados e insatisfeitos porque cando rezamos ficamos dispersos, distraídos e parece que nosa oración non é eficaz porque nem sempre obtemos o que queremos. Diante desta experiencia negativa que ás veces temos en relación á oración, hoxe nos vamos refletir sobre como podemos aperfeiçoar nosa oración para que ela seja satisfactoria para nós. No texto de hoxe, Jesús nos dá unha orientación moito importante para mellorar nosa oración. Ele nos convida a non falarmos moito e, por tanto, a escutar. Cando nos aprendemos como rezar, nos ensinaron que orar é falar con Deus. E é verdade que na oración nos precisamos expor a Deus nosas necesidades, mas esqueceron de nos dizer que máis importante do que falar a Deus é escutar a Deus. E isto é o que Jesús nos propõe no texto de hoxe. Porque cando a xente centra a oración en falar en lugar de escutar, corremos algúns riscos. O risco principal é transformar a oración en un monólogo, en unha autoafirmación do meu ego, acreditando que eu vou ser escutado pelas moitas palabras que eu falo e porque miña oración está ben feita, está enfeitada, con palabras bonitas. Pensando así, transformamos nosa oración en unha oportunidade de autoafirmarnos. Os protagonistas en ese tipo de oración somos nós. Acreditamos que nosa oración vai ser eficaz pela forma como a realizamos. Na verdade, non depende de nós, non depende do modo como a xente reza, porque Deus já sabe o que precisamos e quer concederlo. E tamén non debemos procurar eficacia. Se rezamos non é para facer nosa vontade, nosos desexos, nosos intereses, mas para facer a vontade de Deus. E entón podemos preguntarnos: se Deus já sabe o que eu preciso, por que é necesario rezar? Deus sabe o que eu preciso, mas eu non sei o que me convén. E precisamente a oración é para escutar a Deus, escutar súa vontade e así eu facer o que Ele quer de min, facer súa vontade. Aprendamos, por tanto, neste tempo de Cuaresma, a orar de unha maneira silenciosa. Tal vez no inicio de nosa oración podemos expor brevemente, sen enfeites, o que nós desexamos. Porén, inmediatamente nos colocamos en unha atitude de escuta, de silencio, para que Deus nos fale
e nós escutemos o que Ele quer de nós. Se aprendemos a facer silencio nosa oración, será moito máis produtiva e eficaz. E, evidentemente, non basta só escutar o que Deus me fala, mas cumprilo. A oración conclúe cando eu realizo a vontade de Deus en miña vida. E, concretamente, no texto de hoxe, se fala de unha vontade que Deus quer para todos nós, que perdoemos a aquele que nos ofendeu. Un dos frutos da oración será o perdón. Por tanto, se você ten alguén ao cual você aínda non perdoou, túa oración debe te levar a perdoar a esa persoa e, en definitivo, a amar a todos, porque un dos frutos da oración tamén é o amor a todas as persoas. Que nesta cuaresma você progrida no modo de facer oración, escutando a vontade de Deus e vivendo depois de acordo con ela. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.